Chámase Griffy, foi abandonado e busca un novo fogar. Unha espera que fai agora estreando a habitación. É o primeiro inquilino destas instalacións, un novo refuxo no Valadouro, financiado con fondos da Deputación, que dará servizo a toda a Mariña. O presidente provincial, acompañado do alcalde de Valadouro e outros rexedores mariñaos, asinou un convenio coa Asociación Protectora de Animais destas localidades. Un convenio de 80.000 euros que se fixou unhas instalacións que como podeis ver, pues, teñen moi bon aspecto, e xa hai un animal, esperemos que haxa poucos, ojalá haxa moi poucos, pero, bueno, desgraciadamente, pues, eu creo que se vai encher e bueno, vai dar cobertura aos Concello de Valadouro, Alfoz, Muras e eh, lorenzá. Contentos, encantados, moi contentos. Son cinco anos, e poden polo decir elas, que pff, luchamos con uñas e dentes para conseguir isto. E por fin, aquí estamos. Organismo provincial dá resposta así a unha problemática dos concellos ao ter que asumir a recollida xestión de animais abandonados desde que a xunta lles transferiu as competencias. é un día especial porque damos o inicio a unha cobertura dun servicio e, bueno, e culminamos unha, unha aspiración que tiñamos desde hai varios anos, un traballo dunha xente que está, que está detrás, que xa leva xa leva tempo eh, peleando por, por esto. E... O novo refuxo situado nunha parcela de máis de 2.000 metros cadrados na parroquia de Recaré, conta entre outras dependencias cunha sala de curas, dúas salas de corentena e dúas de llamento, un departamento para gatos e mascotas e outros seis espazos para o resto de animais ten capacidade para albergar a 30 animais, que xunto a ampliación que o organismo provincial acometerá na protectora de Foz, suman case 100 novos espazos de recollida na comarca. Estamos firmando un convenio que a Sociedade Protectora de animais e Plantas de Lugo tamén, por un valor de 400.000 euros para ampliar a bueno, os caniles da, da Sociedade Protetora de Lugo e estamos empezando a comprar terreo en, en Monforte. Unha rede de refuxos de norte a sur da provincia para dar amparo e coidado a estes animais ata topar un mellor destino. A ver, colegas, a